E eu espero deseixo que no ano 15 vayamos tendo máis noticias, non só de incrementar a carga de traballo, de empezar os barcos que temos contratados, como o BAN, que é un barco para a Marina Española, de ir concluindo o flotel, pero que temos que seguir profundizando na diversificación, na diversificación de facer máis cousas, facer grandes estructuras, estructuras metálicas e, e incrementar o valor engadido que pode dar Navantia e incrementar tamén os postos de traballo.